todo o seu povo, son coñecedores e defenden, teñen esa visión da escola non só como unha ferramenta fundamental para o desenvolvemento social, cultural e mesmo lúdico da súa contorna, senón tamén que entenden a escola do seu povo, como un elemento vertebrador e, polo tanto, como decía antes, esencial para o seu futuro. Pero son tamén conscientes das dificultades polas que atravesa a escola rural no noso país nos últimos 5 anos, e de acordo coas órdenes de catálogos publicados no Diario Oficial de Galicia, pois se teñen pechado nada máis e nada menos que 532 aulas en Galicia e 103 escolas teñen desaparecido de xeito definitivo do noso país. No caso concreto do Concello da Estrada, dende o ano 2005 se pecharon 2 escolas e desapareceron 25 unidades de escolarización. Polo tanto, é clara unha deriva de progresivo peche de escolas e unidades no rural a que o Concello da Estrada, pois, dende logo, non é alleo. Eu creo que somos todos conscientes de que o despoboamento do rural é causada pola falta de medios de vida, fundamentalmente pola supervivencia económica a que se ven condeados pola dificultad que atravesan fundamentalmente os sectores primarios, pero tamén pola ausencia de políticas de apoio decidida ao desenvolvemento dunhos servicios públicos de calidade aos que podan acceder as persoas que viven nesta contorna. É o caso dos servicios educativos que, dende o noso punto de vista, son fundamentais para responder e dar resposta a estes dereitos e tamén, evidentemente, para fixar poboación. Mesmo o goberno galego, eu creo que nesto temos coincidido, recoñece a necesidade de artellar mecanismos que permitan desenvolver unha vida digna no medio rural, asumindo esta como única posibilidade de vertebrar o noso país e garantir o seu futuro e viabilidade como pobo. O caso do Concello da Estrada, a que me refería ao principio, é a crónica dunha loita de supervivencia do ensino rural protagonizado por un grupo de familias que teñen unha conciencia clara dos importantes valores pedagóxicos que encerran as escolas da súa contorna, máis alá de criterios puramente numéricos ou criterios puramente economicistas que acotío presiden a política educativa do noso país. De feito, moitas familias do Concello da Estrada decátanse por escolas do rural, por escolas de parroquias asentadas no rural, como é o caso do CEIP do Foxo, situado na parroquia de Rubín, aínda que a súa residencia se atopa no casco urbano da Estrada. E o fan porque son conscientes da potencialidade do ensino rural, dun ensino en contacto co entorno, dun ensino impartido nun centro ben dimensionado, onde se pode facer realidade a constitución dunha verdadeira comunidade de aprendizaxe en contacto con todos os axentes, con medio en que se atopa establecido. De feito, o CEIP de O Foxo conta na actualidade con 97 alumnos e alumnas escolarizadas, sendo un centro de traballo, un centro educativo valorado por todas as familias e onde resulta posible desenvolver un proxecto educativo sostible, viable e contextualizado na contorna. Pero estas familias, en moitos casos, lonxe de atopar facilidades, apoio e medios por parte da Administración Educativa, pois se atopan, con frecuencia, con dificultades, con portas que se pechan en lugar de abrirse oportunidades para incentivar esta modalidade de escolarización, este tipo de escolas. Neste momento, o que están a pedir as familias do CEIP O Foxo da Estrada é simplemente unha cuestión elemental, dende o noso punto de vista, como é o feito de que podan empregar prazas disponibles, existentes, polo tanto, non utilizadas o transporte escolar, para que este transporte que xa realiza, digamos, o traxecto, a ruta entre a Estrada e o Foxo, poda trasladar o alumnado que vive no casco urbano da Estrada, pero quere e está escolarizado no CEIP do Foxo. Polo tanto, estamos a falar dunha petición que non implica un custo económico para a Administración. Estamos a falar dunha medida que non implica o establecemento de máis quilómetros, un incremento do número de quilómetros na propia ruta, e estamos a falar, polo tanto, dunha medida que só exixe dunha mera vontade política, dar facilidades ás familias para que podan utilizar a escola
do rural na que decidiron escolarizar os seus fillos nas que hai vacantes tanto na propia escola como no propio transporte escolar. Estamos, polo tanto, a falar dunha petición razonable, razonada, e que, como decía ao principio, exixe un simple xesto, vontade política. Todas estas familias, as familias do CEI do Foxo e a AMPA que representa este colexio, piden simplemente que oito familias e os seus, por lo tanto, os seus fillos residentes no casco urbano da Estrada podan empregar o transporte escolar que traslada ademais o alumnado de educación secundaria, que, como decía, xa está a facer esa ruta. Non hai ningún tipo de, por lo tanto, de dificultado. As comunidades educativas de rural, como decía antes, do rural estradense, vinculadas ao CEIP do Foxo, Codeseda e a OCA, colaboran na defensa da supervivencia dun modelo de ensino condenado a desaparecer se non se arbitran mecanismos, como acabamos de decir, dar facilidades. E, polo tanto, entenden que hai que revisar tamén outras cuestións que teñen incidencia nesta problemática. Unha delas, a zonificación escolar, que en este caso, dende logo, considera que pode ser, pois, mellorable, como todo nos pasa nesta vida. Tratas, en definitiva, de facer efectiva isto que tantas veces di o goberno galego, de defender a liberdade de elección dos pais e das mais. Desgraciadamente, utiliza solamente, e eu teño que decir este argumento, para defender a liberdade de elección cando se fala de poder matricular o seu filho nun centro concertado co diñeiro de todos. Neste caso, do que estamos a falar é de respetar a liberdade de elección de escolarización nun centro público cando hai prazas disponibles e o único que se pide é aproveitar un recurso xa existente como é o transporte escolar. Por estos motivos, facemos unha petición moi concreta e que trasladamos a esta comisión mediante a cal o Grupo Parlamentar de Alternativa Galega de Esquerda lle pide ao Parlamento de Galicia que inste o goberno galego de dotar unha parada de autobús para que o transporte escolar que fai a ruta, que xa fai a ruta entre o casco urbano de Estrada e o Foxo, poda transportar aos nenos e as nenas escolarizadas no CEIP de o Foxo e lles permita empregar este servicio fundamental para dar unha axeitada resposta ao seu dereito a educación. Creemos que é unha petición asumible, polo tanto, neste caso, que só exixe dun mero exercicio da razón. E quixera rematar facendo referencia, tamén para clarificar o debate, e para que o debate permita un posicionamento, digamos, coherente por parte de todos os grupos, quixera facer referencia ás emendas presentadas polo BNG, unhas emendas que nos entendemos acaídas, asumibles pola nosa banda, unha, en concreto, que fala de algo que aludín na miña intervención, que é impulsar unha nova rezonificación, e outra, pois, evidentemente, ten que ver coa eliminación de subvencións ao centro concertado desta comunidade. Nos temos defendido claramente esa aposta pola supresión dos concertos, pero non queremos dificultar que esta comisión poda aprobar unha petición moi concreta, como é que os nenos podan utilizar unha parada de autobús sin incrementar o gasto. Polo tanto, tendo en conta estes elementos e escoitando moi atento a intervención do voceiro do Grupo Popular, nos non teríamos ninguna dificultad en asumir estas iniciativas, pero si entendemos que hai posibilidades de aprobar a cuestión concreta que nos propoñemos, pois desvotaríamos a apoiar as emendas do BNG en aras a satisfacer esta demanda concreta da comunidade educativa da Estrada. Máis nada, entón, polo momento. Gracias, señor Vázquez. Pro grupo.